hoxe é un concerto moi especial. Sempre acabo dicindo que son concertos especiais, que sí que son, pero de hoxe é un pouquinho máis. É o primeiro concerto do ano, que nos queremos felicitar un moi próspero 2023. Estamos a inaugurar o segundo ciclo da temporada Sonar, que, como sabedes, cada mes está destinado a unha disciplina artística diferente. Neste caso, o mes de xaneiro vai dedicado á literatura, e vamos empezar o concerto cunha obra inspirada nunha comedia de Lope de Vega, que é a Viúva Valenciana, a obra de Cachaturo. Mais adiante teremos máis sorpresas, ou non tan sorpresas, que todos sabemos que vai pasar hoxe no concerto, pero permitiremos ese momento de facer as oportunas presentacións. Para este momento, a Viúva Valenciana de Cachaturo. Muchísimas gracias.
Thank you.